A Corporación Municipal de Ribeira celebrará este mércores un pleno extraordinario para aprobar os orzamentos de 2023, que levan 2 anos prorrogados. Uns orzamentos que o Partido Popular considera calcados os que eles someteron a votación ata en 3 ocasións, se conseguir sacalos adiante ante o rexeitamento dos grupos da oposición que agora ostentan o goberno. Demostran con este documento que nos presentan aquí que o único que fixeron é traballar en beneficio propio. E insisto porque estes orzamentos que temos nas nosas mans son os orzamentos do Partido Popular. Son uns orzamentos que levamos a pleno en 3 ocasións, son uns orzamentos que nos votaron abaixo e con isto demostran que efectivamente engañaron ao pueblo, que foi un engano masivo ao ternos afogados durante casi 2 anos, foi un engano masivo ao deixar a Ribeira nun estado en moitos casos perigoso, como pudo ser no seu momento o contrato de axuda no fogar, ao deixar aos empregados públicos durante todo este tempo sin esas actualizacións salariales que lle correspondían tanto por parte do goberno como por parte municipal, ao aprobar o que foi o documento da RPT e tamén a carreira profesional. Os populares destacan a ampla marxe para a inversión con que contará Ribeira neste exercicio, posto que, insisten, deixaron unhas contas saneadas, cunha débeda que apenas supera o 50%, un aforro bruto de 5 millóns e un aforro neto de 3. Falan tamén de un aumento, un mantemento, claro que se pode e era necesario aumentar as partidas para mantemento, algo que viñamos demandando dende fai moitísimo tempo. Eso foi gracias tamén a esa ampliación de crédito por parte do POS adicional 1, do POS adicional 2, que vai a máis de 700.000 euros, unha parte xa se deixou aprobada co goberno anterior de casi 400 e pico mil euros e agora recentemente aprobaron 300 e pico mil máis. Deixamos un 96% de inversión que xa fora xestionada, unha inversión con grandes fondos da Xunta de Galicia, na que non se ve unha sola obra, nin unha sola inversión nova. A pesar de que non votarán en contra porque consideran prioritario que Ribeira conte cuns presupostos actualizados, destacan a escasa vontade de diálogo do Executivo, que non contou coa oposición para incluir as súas propostas.